Este era o espazo que ocupaba o salón de baile do antigo Liceo Casino de Vilagarcía. Agora é a sala principal da que será a nova biblioteca da cidade. Logo de meses de traballo, a reforma do local loce esta nova imaxe. Unha biblioteca á altura de Vilagarcía, di o alcalde, aberta a toda a veciñanza. Ter unha biblioteca acorde ás necesidades dos estudiantes de Vilagarcía, de todos os rapaces, de todos os mozos e mozas da Arousa, pois que tiveran un espacio donde poder ler, donde poder estudiar. A biblioteca conta con diversos espazos para o estudo ou para a rapazada. Hai zona de hemeroteca, zona de informática, zonas para a dirección e depósito, zonas de estudio e biblioteca infantil. Está moi ben pensada. O resultado deste proxecto é unha biblioteca ampla, diáfana e luminosa. Non se parece en nada ao que era ese local moi compartimentado e agora temos unha biblioteca que vai a ser espectacular. Era unha zona, evidentemente, un espacio, mellor dito, pensado para o lúdico, para o ocio, e agora é unha zona pois que va a supoñer o estudio dos futuros traballadores e traballadoras da nosa cidade. O proxecto de reforma estivo liderado por un arquitecto vilagarcián. Da transformación salientou a complexidade para convertelo nun espazo totalmente accesible. Destaca tamén a aposta polo silencio e a tranquilidade que transmite o deseño. Me parece importante o tema acústico, non? Non o comentei antes, pero digamos que todo está acondicionado acústicamente. Se te fixas ahora aquí non hai reverberación, estamos nun espazo moi alto, grande, non? E sin embargo estamos, é un pouco o que se buscaba. Os materiais tamén buscan un pouco eso, calidez, a madeira, pero tamén tranquilidade, non? Tamén no diseño se buscaba moita tranquilidade, non? A conversión do Liceo Casino na Biblioteca Rosalía de Castro supuxo un investimento total de 1,7 millóns de euros, 1,2 procedentes de fondos dun plan provincial do anterior goberno da Deputación. Agradeceu ao alcalde o traballo da expresidenta Carmela Silva e aproveitou para lanzar unha mensaxe ao novo goberno popular. Eu espero, pido, solicito, non espero menos, que a futura Deputación de Pontevedra tamén teña en conta a importancia esta cidade e que, cando menos, Vilagarcía reciba todos os fondos que recibiu na anterior etapa. Proba delo esta biblioteca municipal. Logo do Nadal comezará o proceso de traslado de todos os fondos dende a antiga biblioteca a estas instalacións. Un proceso que será longo e laborioso e que dende o Concello queren facer sen pechar aínda a antiga sala para que os usuarios non se vexan afectados.